outro iba poñéndose vello e convirtiéndose nun monstro, verdad? Pero, en cambio, isto ao revés, porque Felipe González convirtió nun monstro, incluso físicamente. Si xa tiña cara de bacorel ou de cocho pequeno, cando era novo e tal, ese nariz así, eso é o que se dice, bueno, cada quen ten a cara que lle deu físico. Pero, si xa era un Esquirol en 1974, do cal eu teño probas fehacientes, pois, agora era. Pois Felipe González lle acolleu por tanto, nin acordo con Izquierda Unida, nin aceptar o apoio que tiña na legislatura precedente con e Aznar, cando chega aí, entón, o de José Luis San Pedro convirte a España en un aznarato. É dicir, Aznar é o que entroniza a nova interpretación do Partido Único. Sabedes que é? É moi importante porque non podo fumar, verdad? Aquí non se pode. Non, pero non quero fumar porque habrá xente que non lle guste. A ver, aquí, normalmente son porros que nos gustan, non, aquí non vai facer. Non, de momento non. Mira, isto... Non, deixa. Votación. Non teño mono de abstinencia. Mirad unha cousa. Cal é a diferencia? Cales diríades vos que hoxe existe o fascismo ou non? Ou é populismo de dereitas ou de extrema dereitas? Todos eses eufemismos que se utilizaban agora empeza a decirse, a utilizar as palabras por seu nome, non? Por exemplo, se seguides Diario Público, que non é precisamente é dos máis así valentes, a único colaborador que dende hai tempo di fascismo é un galego, Aníbal Marván. Ningún dos outros. Pero hai fascismo, verdad? Cal é o fascismo? É Vox. Non só. Cales son as diferencias, as analogías de diferencia cos fascismos e nacionales-socialismo, cos nazis e os fascistas, o regime nazi e fascista dos anos 20-30? Digo 20 porque en Italia xa é nos 20, non? Ainda que en Alemania non sei se os 33 por aí, non? A ver. Por exemplo, suprimen o réxime de eleccións pluripartidistas, non? De 6 partidos. Abolición dos partidos, só partido único. Partido Nacional Socialista, partido nazi, de acordo? Eso é un rasgo fundamental. É dicir, o Estado totalitario. Suprimen a liberdade de expresión de prensa, por lo tanto, a pluralidade. Non só a prensa de partidos, e despois a prensa que non escriba simplemente o que dicta o poder establecido. De acordo? Bueno, paremos de momento neses dos rasgos. O fascismo actual, o señor de Aznar, por exemplo, a min, cando, sobre todo na segunda legislatura, cando ten xa María Solta, os amigos franceses de esquerda a veces decíanme, non entendemos moi ben porque como en España non hai o equivalente del Front Nacional. Non lo entendedes moi ben, pero, oye, o equivalente non é necesario xa, o hai. E ademais está dentro do PP e ademais está no poder. Chámase o sector de Aznar. Que máis Front Nacional queres que Aznar? Agora notouse, verdad? Últimamente, verdad? Que toda esta España. Pero xa daquela, ano 96. Bueno, entón, non declarou partido único, non decretou a abolición da prensa variada, variopinta, plural, estas cousas, non facía falta. Mudaron dúas cousas fundamentales. A primeira é o rol do Estado nun contexto dunha fase
da estrutura do capitalismo completamente distinta entre o período anterior á Guerra Mundial, o período entre guerras, o período entre guerras, e o capitalismo financiarizado e globalizado, como din, actual. De acordo? O que quero decir é que o capitalismo daquela época, a forma do capitalismo é o que no marxismo se chama a fase de capitalismo monopolista de Estado. A concentración de capitales, pero a nivel dentro do marco do Estado, porque o Estado supostamente nación, os Estados son as estruturas, superestruturas fundamentales sin as cuales ese capitalismo non pode funcionar. De acordo? E naturalmente, na medida en que sexa capitalismo monopolista a nivel de Estado, hai guerras de redivisión, as disputas por espacio adxacente, a de guerra do 14 ao 18 e a guerra do 39 ao 45. De acordo? Vale. E, por tanto, o Estado é fundamental. Entón, o poder ten que estar en sintonía absoluta co gran capital. Pero cal é a forma do gran capital de entón? O que se chama, de Lenin, de Hodgson, que foi o primeiro que acuñou a definición, capital financiero. Que é financiero? Non o que nos digo agora. Capital financiero non son os bancos, nin os consorcios de seguros e reaseguros, nin os fondos de inversións buitres ou non. O capital financiero é a simbiosis do capital industrial e do capital bancario. Ese é o salto que se dá no capitalismo entre antes da Guerra do 14 e despois da Guerra do 14. Claro, pero cal é esa simbiosis? Fundamentalmente a gran industria e o gran banca. Entón, que son os financiadores do fascismo e do nazismo. É dicir, por exemplo, en Alemania, Krupp, este museo que hai en Madrid tan interesante, que é unha joya e que Alfonso Guerra puso por las nubes a su fundador, Thyssen, a gran industria siderúrgica e tal eran os principais. Bayeux de Font, como di Daniel Guérin, na obra clásica que é fundamental de fascismo de gran capital. Bueno, Deutsche Bank, a Faber, a Valle, casi nada. Bueno, entonces, todo eso ten que estar absolutamente casado. E para eso é necesario que non haxa partidos que non sexan o partido nazi. E se vos revisades, por exemplo, a fermosísima película de Visconti, A caída dos deuses, sobre a caída do nazismo, ou un dos membros da familia, da gran familia de Essen, centro, por tanto, da industria siderúrgica alemana, que diz que é demócrata, por tanto, representa a burguesía conservadora, pero demócrata, por tanto, a burguesía da República de Weimar, e que ten que escapar, e que logo a muller aprende e acaba morrendo nun campo de concentración, e que as fillas non sei que carejo pasa, bueno, todo eso é o que ocorre aí dentro, e por tanto, partido único. Bueno, porque o Estado, pero hoxe que pinta o Estado? É dicir, que forma de capitalismo temos na actualidade? O que se chama o capitalismo globalizado. Non vos deixedes despistar por eso de la globalización. O que se chama globalización non é que a fase da mundialización, do proceso de mundialización constante e constantemente ampliado do capitalismo no sistema mundo, como modo de produción dominante do sistema mundo, que corresponde á etapa post-Segunda Guerra Mundial e que se exacerba a partir da crise dos anos 70. Entón, cando son as corporacións transnacionais as que rechen a división do traballo no sistema mundo do seu conxunto, as que rechen o funcionamento do conxunto do sistema mundo, e non son os estados dominantes e potentes, nin siquiera o estado del señor trompetista, entón, evidentemente, cambiou completamente. Entón, aquela subversión das instancias de poder que describiu tamén Ignacio Ramonet, nun dos seus libros de hai xa 20 anos, polo menos, non?
É dicir, entre poder económico, poder mediático e poder político. Está invertido. O poder económico que controla o poder mediático e o poder mediático controla o poder político. De acordo? Pois, quen é o poder económico? As grandes corporaciones transnacionais, que moitas delas teñen unha dimensión económica superior á de calquer Estado. De acordo? E ademais, a partir xa dos 70, hai un segundo mutación dentro deste proceso que non altera o que estou dicindo, pero sí que modifica a morfología. Cal é? A expansión na mundialización dende o centro do sistema. Por lo tanto, a colonización económica de espacios cada vez máis lonxanos geográficamente. O expolio deses espacios. A brillante idea de Harvey cando recupera a relación entre a expansión do capitalismo co territorio e a xeografía e, por lo tanto, o expolio, que son fenómenos propios do que en máis é a explicación da acumulación primitiva, pero non do capitalismo moderno, sigue se dando o capitalismo moderno. E exacerbase cando eso non depende de acordos entre estados potentes hexemónicos no centro do sistema, senón de corporacións transnacionais. O novo imperialismo. Claro, no imperialismo. Hasta o punto de que, por exemplo, o complexo militar industrial norteamericano decida que ten presidente en condicións de exerce. Pero dende Reagan, por lo menos. E dende antes. Porque quen liquidou aos dos Kennedy? Por que liquidaron a John Kennedy, que non era precisamente un delito, nin era un socialista, era un hicho, o que pasa é que era demócrata. Era socialdemócrata americano. Pois, porque Kennedy non estaba de acordo con encerellarse na guerra de Vietnam. Sacaron ao medio e fuera. E o vicepresidente, como o sistema americano tan cojonudo que marcaron o presidente e tiñen un tonto que lle puxeron sempre para contratar al sector disidente del partido de la vicepresidencia, al Johnson, e o Johnson tragou lo que había que tragar. Bueno, ao que vou, volvendo ao rego, se queredes, a esa fase de expansión dá lugar a que se produza unha crise dende finais dos 60 e do comezo dos 70, que é unha crise de sobreproducción e de sobreacumulación. O sea, prodúcese máis do que se pode transformar en capital diñeiro por as vendas e, ademais, acumúlase máis capital do que, evidentemente, pode ser investido. É un colapso. E iso afecta ao sistema monetario tal como foi diseñado en Bretton Woods. O sistema monetario é, despois do debate entre Keynes e o representante do Tesoro americano, que Keynes é quen tiña realmente a idea genial sobre o novo sistema monetario internacional, pero quen cortaba o bacallao porque gañar a guerra era o Departamento do Tesoro americano, White chamábase o ficho. Pois, isto acaban establecendo, non podía voltar ao patrón ouro, porque era un disparate a ocurrir o que ocurrira, pero entón o patrón divisa ouro. E que existe? A valuta internacional vai ser a divisa dun país, o país hexemónico, o dólar. Pero, con unha condición, que para saldar os pagos internacionais ten que responder coas reservas de ouro de Fort Knox. Por lo tanto, é un dólar convertible en ouro. De acordo? Ben. A expansión e a sobreacumulación e a aparición dos petrodólares, vos sodes moi novos e moi novas e non sabedes de que estou falando, dos eurodólares coa expansión da Comunidade Económica Europea e o Mercado Común e a emerxencia, o seña, a emerxencia de Xapón e a emerxencia, sobre todo, da Alemania, ainda la non reunificada, e en conxunto dos 6 países, dos 6 estados do
do mercado común inicial, do Tratado de Roma do 57. Eso dá lugar a aparición do que se chama os petrodólares por un lado, por expansión do petróleo, e dos eurodólares. E entón resulta que todo eso pon en jaque a convertibilidade do dólar. E quen corta políticamente o bacallau, pois dá a solución draconiana. Yo mando e, por lo tanto, me cargo la convertibilidade porque me sale de dentro. E o señor Nixon decide que o dólar para ese momento non é convertible. Entón, se vos ledes, bueno, non é facer, Peter Bow, é lógico, non? Estamos falando para dizer que estamos nunha clase de estructura económica mundial, non? Pero ten todo que ver con Galicia, porque se non temos en conta eso, non entendemos unha puta palabra do que pasou de por qué, cando se consigue unha fórmula de superestructura jurídico-política galega, autonómica, o que era, autonomía, despois de tanto, resulta que estamos peor que antes de que existise. O sea, o balance que se fai, que fixen no meu, cando na miña elección inaugural do curso, que me xubilaban, sí, que me repescaron o tema porque foi o rector de Vigo, o Domingo do Campo, que lle dixo ao rector de Santiago, que era do PSOE, que dixo, non vos dá vergonza que vos tiñades saltado 3 veces a beiras para a lección de inauguración del curso porque estaba na política, porque me correspondía por turno, que me saltaron. Pajaritos foi o primeiro que me saltou. Bueno, e eu fago a retrospectiva de que foi a autonomía, a relación autonomía co contexto e a relación de autonomía con competencias, etc., verdad? E faltoume facer o análise económico, requería un estudio, e por eso fixen aquela xogada final, un pouco así de Erasmo, se queredes, decir, bueno, e a partir de aquí para a próxima lección. Bueno, isto, si non se ten en conta todo eso, non se pode entender porque a realidade económica, social e política de Galicia, a trayectoria foi a que foi. E nos quedaremos únicamente no que xa é un tópico que é verdad, que é a única nación sin Estado na que coa autonomía, en vez de ser gobernada por forzas propias, ainda que fosen conservadoras, pero por lo menos eran propias, e velaban por os intereses da burguesía dos seus países, pois foi gobernado por forzas de ocupación. E sobre todo pola máis reaccionaria do PP. Vale. Entón, o que iba dicindo é que eso dá lugar a que a supresión do dólar, da convertibilidade, Peter Bowen explica perfectamente, que ocurre? Convirte a todos os estados do imperio, do sistema mundo, en feudatarios do Estado hexemónico dos Estados Unidos. De maneira análoga como a na Edade Media, os duques, condes, os señores feudales eran, a súa vez, feudatarios tributarios do rei, do poder real. Sobre todo en que? Na emisión de moeda. Cando o poder real empeza a desposuir a nobleza dos seus feudos de bater moeda. Santiago de Compostela ten unha rúa que se chama Cecabella, verdad? Sabedes onde está? A Columna de San Martiño. Por que se chama Cecabella? Porque aí estaba situada na Edade Media a Ceca. E a Ceca é o nome que teña en galego a fábrica de moeda. É onde se batía moeda. Santiago batía moeda. E batía moeda ao arcebispado. E eu oínlle a don Ramón Otero Pedrario I e despois a Filgueira Valverde, con que o meu pai tiña moita relación, ainda que Filgueira foi como foi, pero eran amigos no tempo das mocedades galeguistas e estas cousas, cando Filgueira era alguén. Isto é a explicación da Cruz de Santiago. A Cruz de Santiago non é unha cruz en orixe. A Cruz de Santiago en orixe é a estilización dun lagarto. E por eso ten a cabeza así, que é unha cabeza de reptil, e ten as patas así, que son as poutas. E o que non ten as patas atrás, pero ten esta forma así, do rabo. E sabedes por qué?
porque era o carimbo, o selo do gremio dos cambistas. E de ser o carimbo do selo do gremio dos cambistas pasou a ser o emblema da Santa Metropolitana Iglesia Catedral de Santiago de Compostela. Santa Apostólica Metropolitana Iglesia, que da apostólica, aposto por ser costou un cisma con Roma, que aí ven a que Ramón Otero Pedrallo escribe no seu libro de A Peregrinaxe Semítica, onde ten que ir a Roma a apaciguar as cousas, porque só tiña dereito a chamarse sede apostólica, a sede de San Pedro, pero ele dixo, e Santiago que? Maravilloso. Pero o segundo da Rosa. Bueno, pois, entonces, eso que fixeron os poderes reais, a medida que vai consolidados o poder real na baixa Idade Media, sobre todo, é que deriva no que vai ser as monarquías absolutas a partir do século XVI, de ser tributarios, pasa co que fai, entón, Nixon co goberno. E entón, que pasa? Que o valor de cambio das divisas de todos os estados va a depender do que faga a fábrica de moeda do Departamento do Tesoro americano. E o que permite, por exemplo, que Reagan aposte por unha política de inflación absoluta do dólar, o dólar chega a cotizarse a unhas cantidades impresionantes aos 80, e que é o factor clave da primeira crise da alumina de Santibran. E sabedes por qué? Porque a alumina de Santibran montase con dúas transnacionais, unha a Pechiney francesa e outra a Alcan canadiense, e a empresa de aluminio do Inespal, que se chamaba do Instituto Nacional de Industria, que ainda existía como tal conglomerado, ainda que xa non estuvese no franquismo. Ben, entón, que pasa? Que o financiamento faise mediante un acordo co Chase Manhattan Bank, nada menos. Era un dos que en Wall Street manexaban caixagorismo. E ese acordo, ese empréstimo, estaba en dólares, non estaba en pesetas. Por lo tanto, o servicio da débeda, intereses e amortización, hai que atendelo en dólares. En os anos 80, cando empeza a Reagan a subir o precio do dólar, e, por tanto, o costo do servicio da débeda é tan brutal que provoca a primeira suspensión de pagos da nómina de Santibran. Eu estive ali, discutindo co director. E, ademais, hai máis. A suspensión de pagos como se resolve? É unha auditoría, unha empresa de auditoría que do Chase Manhattan Bank, que di como hai que resolver o problema. É así. Se non somos unha colonia, que carallo somos? Xampú. Eso que decía Carlos, o pobre final do Carlos Casares. Esto é ampliación de capital. E que pasa cando se decide a ampliación de capital? Que Pechina e Alcanín, nosotros non pudimos. E toda ampliación de capital ten que suscribir a Inespal. Carga co coste Inespal. Bueno, isto, por lo tanto, significa que a débeda externa aos países do terceiro mundo, todo ese problema brutal, é precisamente por eso, co sistema de Bretton Woods, coa divisa ouro, non podría ocurrir. Pero claro, que dañan máis ceibas. Combinado eso con que hai unha crise de produción sobre a acumulación, comenzan dos fenómenos fundamentais. A fuxida do capital á forma diñeiro. Sabedes que o capital ten tres formas. Capital diñeiro, capital mercancía ou mercadoría e capital productivo. O capital productivo é o capital invertido no proceso de produción. O capital mercadoría é o capital comercial, para entenderlo. E o capital diñeiro é o capital bancario en sentido externo, o que hoxe se chama capital financiero, deturpando a noción original. Entón, a fuxida do capital de investimento no proceso de produción como capital productivo, porque hai sobreacumulación tal e porque non dá beneficios, non perdas
e porque aumentan os stocks non se ha vendido, dicen, mantemos unha forma de captar diñeiro e operamos con el das bolsas de valores. As bolsas de valores, coa liberalización dos intercambios de capitales a nivel internacional e co salto tecnolóxico da información instantánea, dá lugar a que ti podes operar entre a bolsa de Londres, a de Wall Street de Nova York e a de Tokio, incluso usando os camisones para facer operacións puramente especulativas que dan lugar ao que se chama por Brennan a burbulla. E a burbulla financiera, e o que se chama financiarización de capital. Agora daremos de conta de que iso é o que dá lugar a que, por unha banda, haxa estancamento a medio e longo plazo, na longa durée, haxa estancamento do que a base productiva do capitalismo no centro do sistema, non na periferia, porque na periferia utiliza el dumping social, aí sí que fai beneficios, salarios de mierda, sin seguridade social, sin salario social, etc. E dá lugar, polo tanto, a que se desplace o centro de gravedade do que a simbiosis de capital industrial e capital bancario a ser capital bancario simplemente, e polo tanto que se iso que cando empezan a falar nos dos mercados. Ben, nesa situación, os señores do PSOE, moi socialistas eles, que finalmente, ou deles, un cerebro de que antes de 1980 na clandestina ni puta idea tiñamos de se existía, xa non de quen era, chamamos Solchaga. Yo soy moi listo, en o Congreso do PSOE do ano 1974, quizá, 84 quizá, a súa tese, que é aprobada no Congreso, é a tese que vai conducir ao proceso de terciarización, a mantenta da economía española, ao proceso de desindustrialización. Empeza aí. E no 82, aproveitando o evento da Olimpiada de Barcelona, do 5º centenario de Sevilla, no 92, xa non sei que data é. Eu coido que teño 38 anos. Si la con la frase, sí. Pois, crean o grupo na bolsa do IBEX 35. E o grupo do IBEX 35 contribúe a financiación. Por qué? Porque as empresas máis importantes do IBEX 35 son de capital diñeiro, son bancos, son fondos de investimento, etc. etc. Ou son empresas, problemas de empresas do que era o ladrillo e o formigón. Por lo tanto, da construcción. De acordo? Como consecuencia, entón, o que ocorre é que cando chega a Aznar, pega o salto. O salto político é non é necesario convertir o PPB nun partido único. Simplemente convirtamos ao funcionamento das cámaras de representantes, cando hai maioría absoluta, nun funcionamento do partido único. O que se chama rodillo. Que claro, eu teño moi bons amigos e amigas xornalistas e moi inteligentes, pero os xornalistas que teñen esta claro son mamóns. Eso é ladrillo, rodillo. Que rodillo? É a reinvención do partido único enmascarado. A miña experiencia como diputado entre o 85 e o 2005 e especialmente desde mediados dos 90 é de que non hai puta maneira de que ninguna iniciativa túa sexa aprobada, ou incluso cando por aquilo de guardar as formas aproban unha, non aplican. De acordo? Por tanto, a maioría absoluta é o partido único. Logo, en segundo lugar, a liberdade de expresión e medio de comunicación. Naturalmente, como non houve ruptura democrática, nunca chegou a aparecer prensa de esquerda. Hai prensa obreira. O franquismo tiña unha prensa obreira que era demagóxica, pero se chamaba Pueblo. Facía demagoxia, de Perón e estes fichos. Era demagoxia para o mundo obreiro, pero a partir do 80 nin eso. Nin hai prensa obreira, nin hai prensa de esquerda, nin nada. Entón aparece toda a inteligencia celtibérica, moitos amigos meus, máis que amigas, as mulleres son moito máis listas,
Esto, leían el país como si fuese la Biblia. E xa na cultura Babelia, e fora da Babelia non existía nada. Bueno, entón que pasa? Non hai prensa de esquerdas e a outra diversidade de prensa, concentracións de capital, e por lo que a nivel mundial, os Murdoch, etc. Por lo tanto, o caso de Israel. O Estado de Israel, unha das razóns polas que sobrevive, existe, e además moi bollante, é moi nazi, actualmente con Netanyahu, como carajo se chama, pois sí, é exterminador, claro. Pois, non só de Palestina, de sirios, de iraquíes, de afganos, de libios. O día que se conte o que só se sabe por algúns medios alternativos ou por determinados xornalistas ou investigadores que publican cousas que circulan en circuitos minoritarios, do que tuvo que ver o Estado de Israel con todas estas catástrofes, é hostia. Bueno, pois entón, o que ocurre é que está establecido por as grandes axencias mundiais de información e as grandes cadeas de medios un decálogo do que non se pode decir de Israel. Eu teño na casa. Teño a copia. Porque atrás no menos que teño é alucinante. Entón, por lo tanto, para que tes que cargarte a prensa independiente? Porque xa, pensamento único, como dixo Ramoreta, non? Pantalla mediática, tamén definición de Ramoreta, e tamén as aportacións de Armand Matelar, que fai unhas aportacións fundamentais sobre como funciona. Ou dun libro precioso que teño na casa dun xornalista brasileiro moi bo, que foi o que montou a rede de acordos entre televisións pequenas de toda Latinoamérica a partir dos foros mundiais, na época de Lula, que é unha delicia de estudio da evolución do mundo dos medios, non? Bueno, entón, feito eso, además que fai proceder ao saqueo do patrimonio público que encetara soltar. Oxe, imaginadevos que, por exemplo, Repsol, Telefónica, fosen empresas públicas, que ingresos tería o Estado suplementarios para poder, sanidade, educación, non sei que. ¿Verdad? Por lo tanto, isto é o saqueo. O saqueo, entón, é a dinamitación do Estado das Autonomías. O Estado das Autonomías empeza a ser dinamitado e empeza a ser sojuzgado. Por lo tanto, queda un cascarón. E a altura do ano 2003, as autonomías non existen máis que como entes de descentralización administrativa e